reconocimento da primeira avó que levou... 3 anos despois da aprobación en pleno da concesión da Medalla de Ouro de Ribeira a Santos Soujo, por fin tiña lugar o acto de entrega deste distintivo, que pretende recoñecer a traxectoria política e cultural deste ilustre ribeirense. Tras a presentación dos seus numerosos méritos a cargo do exalcalde José Antonio Ventoso Mariño, Santos Soujo recolleu o galardón de mans do actual rexedor. Que disculpes quizá a tardanza excesiva en este reconocimiento e que desde hoxe pois creo que unha deuda que todo o pueblo de Ribeira tiña contigo está saldada. Enhoraboa, Santos, enhoraboa a toda a súa familia, a todos os que os queredes, aos grupos políticos por apoiar esa, creo que merecida homenaxe. Precisamente o homenaxeado quixo agradecer á corporación esa decisión unánime de outorgarlle a Medalla de Ouro de Ribeira, a súa vila natal na que forxou o seu carácter. Eu nacín en Ribeira. El nacer en Ribeira crea carácter. Ribeira, cando eu nacín, era unha vila pesqueira donde o traballo diario, sin saber o que vai a traer para a casa, a supervivencia, flotaban no propio ambiente. En esa Ribeira nacín eu, e como dicía Ortega y Gasset nun dos seus libros, nas semblanzas de Don Quijote, decía unha frase en latín que a min quedoume gravada: Benefac loco ilo quod natus es, que traducido libremente quere decir bendito lugar que che veu nacer. Non o olvidei nunca, e aquí quero decirlo porque para min Ribeira é como un centro planetario. Fora donde fora, Ribeira era o sol que mantíñame na órbita de distintas viaxes que eu fixen. Sempre Ribeira era o meu alicerce, o meu desexo de volver e a miña admiración por esta vila. A nota musical deste emotivo acto correu a cargo do alumno do Conservatorio Miguel Martínez, que interpretou 3 pezas ao piano.